Non interesan nestos servicios. E por qué? Ya no nos necesita. Seguro que no lo quiere pensar. Pero podemos ofrecerlle algún desconto ou facilidades de pago. Non me cuelgue, non me cuelgue, non me cuelgue. Joder, colgó. Un cliente menos. Que? Bueno, disculpa. Bueno, vou ser moi claro. Revisamos os números. As contas non dan. Hai que recortar porque non ides poder facer fronte aos seguintes pagos. Mira, isto non é así. Como che podo explicar as decisións que temos que tomar? A min, eu sinto tanto como a ti, porque Sí, eu xa se ve. teño moita consideración que a xente que lle dá unha oportunidade a estas persoas así diferentes. Usted me va a contar a mí que le duele más a usted que a mí. Mentira. Porque yo seré la perjudicada, ¿verdad? Cuando usted no es perjudicado. Estiven a revisar os datos da empresa. A primeira persoa que deberíades de despedir é Capelete. Capelete? Alguien os dice que me echéis y me echáis fuera. ¿Qué es esa persona de mi vida? Yo quiero saberlo, explíquenmelo. ¿Me lo pueden explicar, por favor? Gustaríame poder dicirche outra cousa, non creas que non, pero é que a min exíxenme que se cumpran as normativas vixentes. Pero como é que non dan os números? Se me o podes explicar, por favor. Pois terás que mirar os artigos que están incluídos dentro da subvención da convocatoria pública que presentáchedes. E dentro deses artigos, mira ben, porque algúns deles veñen con asteriscos e veñen en letra máis pequena aínda algunhas cláusulas adicionais. Porque eu non estou aquí nin teño tempo pa explicarlle a cada persoa que entra pola porta e que non sabe facer o seu traballo como ten que facelo, comprenderás. Mira, que queres que faga? O número non dan. E se non dan, temos que pechar. Ou vas ti ou van todos. Aquí entre nós. Sí. Teño un curmán que se chama Benjamín, que tamén é especial, digamos, e que creo que vos saería moi ben de prezo. Así co que vos aforrades a diferencia entre Capelete e el, pois seguro que vos vale pa pasar así un tempo de transición. Ah, ti queres botar a Capelete e meter un familiar. Bueno, é un xeito de velo, eu o que quero é o mellor pa vosa empresa, porque xa sabes que eu son tamén moi sensible con esto da diversidade. Xa se ve a sensibilidade. Muy bien, señor. Yo me voy pa casa. ¿Pero por qué motivo? Explíquemelo. No calle la boca. Pénsao ben, e se precisas o teléfono do meu curmán Benjamín, pasas por aquí ou chamas, que te pasen comigo e xa cho facilito. Seguramente volverei a chamarte. Bueno. Sí, que xa bo día, boa Que teñas boa tarde. Aquí falla algo. E que vai a fallar? Se non temos nin puta idea. Bueno, Chuso, coño, pero algo haberá que facer, oh. Que facemos? Poñemos anuncios. Onde? Para qué? Que poñemos? Empresa desesperada busca axuda desesperada. Eso, soa moi comercial, verdad, Chuso? Ahora sei o teu cinismo. Pero algo habrá que facer, non? Como que? Que buscas unha inspiración? Que veña Deus a vernos? E nos diga, son Deus e veños a facer un favor. Oh, non hai problema. Eso que queres, verdad? Mira que tes pouca gracia, panocas. Eu que teño un mérito da hostia por meterme contigo nesta historia. Cago en Dios. Veo que necesitáis ayuda. Y esta es la solución. Mirad, me sobra uno. Doutor Iglesias, o teu remedio. Que carallo é isto? Resucitou Papuchi? Yo os dejo esto aquí. Busquéis información, porque puede ser vuestra última esperanza. Pode ser a última acción. Por probar. Mira, Chuso. Estás a dicir tantas soplapolleces que xa vaciei a petaca. Eu o que me pregunto é de onde carallo saliu este rapaz. Home, Chuso, que tal? Ti por aquí? Moi ben, aquí tomando un pouco fresco e á sombra. Que tal? Fas ben. Tanto tempo sin vernos. Pois, pasaba por aquí e vincho o coche e dixen, oh, vou parar a ver que lle fai deste home. Pois mira, eu a ver se espabilan un pouco as neironas porque machiño. <laughs> E que tal che vai a ti coa empresa esa que montaches? A empresa aí anda, máis ou menos. A ver se a salvamos. E ti que tal? Tanto tempo sin verte? Pedazo coche tes. Non vexas, debe ir ben, eh? Pois a verdade é que nos vai ben, eh? Porque montamos unha empresa nós tamén de organización de eventos e concertos e traballamos coa administración e contratan calquera cousa e vainos de puta madre. A verdade é que sí. Joder, pois vou a ter que pensar un pouquiño eso, eh? Porque a nosa vai... E nos tocou un funcionario macho que é unha puta merda. Bueno, desos hai moitos. Pero Seguro. anímate, que isto é un chollo. Bueno. O pensarei. Moi ben, déixote que teño que marchar. Hasta logo, illo Fran. Vémonos. Chao, Paso chao. ben. Hasta Chao. logo. A min isto non me convence moito. Isto pode ser un timo. E logo non fuches ti o que quiso collelo. Unha cousa é coller o papel e outra cousa creer nel. Ademais, non temos nada que perder. É de cabezas ao río. Claro que sí, Chuso. Vamos pa diante, ó, peor que isto é a morte. É que che reciba no inferno un funcionario, así que vamos a tirarlle pa'lante. Di que sí. Claro. Ai. Que preguntas son esas? Que lle importará a este tipo cantas relacións sexuais temos? Eu que sei. Pero de que o hai que cubrir todo. Non podemos deixar nada. Eu que carallo de signo zodiaco son? Serás cocho, porque... Pero es un chino. Ti crees en esto? Non estamos falando de que creo ou non, estamos falando de que hai que contestar. E que contestamos a isto? Ten que ter unha doble significación. Non, só se prefires subir ou baixar unhas malditas escaleiras. Estamos nesto ao 100% ou non? Sí. Así me gusta, ese é o espírito. Pois vamos, dalle aí. Fu, fu, vamos adiante. Chicos, todo bien? Si esto no marcha bien, tenemos que hacer narices que poner viento, porque si no me dan espárragos y vamos por ahí a la calle, todos a la calle. Es un enchufado. Es lo que nos faltaba. Aún encima tenemos que aguantar al enchufado de Benjamín. ¿Y por qué marchó Capelletti? Siempre perdemos lo mismo. Es que no hay derecho. Lo dimos todo por ellos y nos echan a la puta calle. Que se busque la puta vida. LOL! Un VHS, pero que estamos nos anos 80 ou que? Impresionante. Puf. Regreso ao pasado. Vai ti a saber. Tendrán unha explicación. E onde sacamos un reproductor VHS? Coñeces alguén que o teña? Non. Igual quere que lle compremos a el. Espera un momento. Igual se lle pregunto aos meus pais, pode que o teñan. Pregúntolle. Sí. Boa. Nin sequera un DVD. Non sei que está peor, se este tipo ou nós. Espera a ver o que di. Todos queremos triunfar. Todo o mundo quere o mellor. Xa os primates loitaban entre eles para conseguir os mellores alimentos. E o que máis loitaban eran os que collían o mellor. Hai que ser fortes. Isto é rollo de sempre. A brandura non sirve para nada. Pa iso gastamos os cartos. O mundo é dos máis fortes. Os que triunfan non se andan con branduras nin chorradas. E vos, Chuso e Xoán, cal é o voso modelo de negocio? Ves, xa vos nosos nombres. Home, mandámosllo na inscripción. Deixade de decir tonterías e collede papel e lapis. LOL! E ora pasamos ao século XIX. Cálate, carallo, que non me deixas escoitar. Cal é o voso problema? Os asteriscos, doutor, os asteriscos. Eu vos vou dicir o que vos preocupa. O que lle preocupa a todo o mundo. Unha empresa é como a vida, xurde pra algo, e os das mellores ideas triunfan. A xente quere prosperar. Pero non pode ir un pouco máis lento. Que non te escoita, mini lápiz. A xente quere o mellor pra eles. Este é o quid da cuestión. Saber o que lle preocupa á xente. Temos que saber o que lle preocupa á xente para sacarlle partido. Pa próxima semana temos que coñecer o grado de satisfacción da vosa clientela. Como lles foi con vosos servicios, si lles mellorou a vida. Tedes unha semana para saber as respostas, que será cando vos chegue o próximo capítulo. Mira, para nós, os nosos clientes son o máis importante que hai. Verdad que si, Suso? Normal. Sin clientes non hai empresa. E ti que estiveches nos peores momentos da nosa empresa, na época da pandemia, estiveste con nós, que podemos facer agora por ti para mellorar? Dinos, tes algunha idea? Ocúrreseche algo que podamos facer por ti? Díganolo a ver se podemos chegar a esos puntos que usted pide. Nós queremos sentir que estamos a formar unha gran familia con esto, entendes? Nos interesa saber como estás, porque nos preocupamos por ti. Yo no quiero saber nada de problemas. Por mí non podéis hacer nada, si yo estoy super feliz. Eu estou moi ben. A min deixádeme tranquilo que eu estou moi ben. Es que no me interesa. No me interesa nada. No, yo los problemas me entran por un oído y me salen por el otro. Me importan tres pares de huevos, cojones. No, desde lo de la pandemia nada. O sea, la pandemia fue mala, pero ahora me compuse y estoy perfectamente. No quiero preocupaciones ni quiero nada. Estoy en mi mejor época. Ahora estoy intentando desconectar. O único que espero é que me chegue a nómina ao final de mes e disfrutar e vivir e tomar algo aquí co sol e bo día que fai. É dicir, eu, que queredes que faga? No, no tengo problema ninguno, en el trabajo estoy súper bien, me pagan súper bien, salgo con mis amigos. Los findes todo el rato fiestas, playa, en invierno hago esquí. Todo lo que me rodea para mí es en vano, o sea, no me entra por un oído lo que oigo y me sale por el otro. Y ahora quedo con un montón de gente. Tinder, buf, una app estupenda. Sí, la gente es muy maja. Sí. Aunque todos van a lo que van, claro. Estoy bien con mi familia, estoy bien con mi hermana, estoy surfeando y no me interesa nada, o sea, que no me digáis tonterías. Creo que vos estades complicando a vida, se tedes problemas. Pois a xente que teña problemas que busque como solucionalos, é o que vou facer. Yo lo siento, pero yo vivo cojonudamente bien y no estoy interesado en vuestro rollo, eh. Home, que tal? Que tal, Canto funcionario? tempo? Bueno, que, xa topache os asteriscos eses? Estamos traballando neso. Sí, con el, estades ben Sí, acompañado. É o meu socio. Encantado, encantado. Bueno, ademais con gafas seguro que así para a letra pequena de abaixo a ledes moi ben, Estou eh. seguro de que sí. Bueno, déixovos, vou pa praia que teño moito que facer. Hasta logo, chao. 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 Quen é o Panolis este? Este nos vai joder. Segunda o vechez, Chuso. Este tío só falta que nos mande ir a fregar ao río. Mete aí que ese tío algo sabe. Por probar. Non me digades nada. Xa o sei. Non conseguistes nada. Este home é un xenio. Non digas chorradas, Chuso. Calquera pode dicir eso de nós. Vaia miolos ten o tío. Os miolos... Calade e deixádeme seguir. Non os esforzastes o suficiente e iso é o comezo do fracaso. E non podemos permitirnos outro fracaso. E rápido porque non temos todo o día. Sí, señor. Que vos dixo a xente? Respostas vagas, que ninguén ten problemas, que todo o mundo é feliz. Verdade? Como sabe o tío? É un crack, carallo. Cales foron as respostas? As respostas... Que che direi eu? A xa non me resposta acordo. que nos deron nanai. Nanai. Non foi que non valemos un duro, é que... Veremos se non nos tiran ao río. Ao río non sei, pero caso non nos fixeron ningún. Que moitas festas, que moitos concertos, que moito veranito, e que non lles importa nada os vosos problemas. A que sí? Empezo a ter medo. Tedes que reinventarvos para poder sobrevivir. E como ides facer? Efectivamente, falar con vosos empleados para buscar unha solución. Como? Vouche dar eu o como. Preguntádelle a vosos empleados como fixeron para ter éxito en la prestación dos seus servicios. Eles coñecen o know-how e se trata de reproducilo para saber e seguir triunfando. Mandádeme un informe. Sí, señor. Ah, co informe mandádeme 20 euros en selos para mandarvos a resposta. Ui, 20 pavos! Pero este non sabe que non temos un puto duro ou que? Non vos parecerán moito 20 euros. Home, non vou pagalo eu todo. Vale, meu home. Deséxovos moita sorte. Ojalá sexades capaces de encontrar un novo camiño do éxito. Pois a ver que nos di a xente. Ti tranquilo que a mercar os selos vouche eu. Bueno, Xoán non vai a poder vir. Estamos sós. Temos que ver en que somos bos. A ver si lo entiendo. Preguntas qué sabemos hacer. Yo hago mi trabajo. Queremos saber en que sodes bos ou boas. Mona en la completa, la echasteis. Para traer a Benjamín. No tienen ni idea. ¿Y yo qué culpa tengo? Pero no haces nada. Pero si nosotros hacemos el trabajo. No nos puedes hacer responsables. La culpa es vuestra. No vengáis con cuentos. Sodes vos os que tedes visión de empresa. Pero polo menos dándonos algunha idea. Nosotros solo somos los empleados. Decimos bastante. Yo tengo alguna idea. Sí, home, sí, foi falar un millonario. El máis indicado. Está claro que non temos nada que facer. O que tedes que facer é aprender a pedir axuda. Bueno, por eso vos preguntábamos ahora. Porque non vos quedaba máis remedio. Pero fixéchedes a estupidez de despedir a Capelete. Ah, bueno. Muy bien. Ahora quieren que vuelva, ¿verdad? Sempre con cousas novas. Hai que seguir adiante. Pero me tenéis jeta. Non o tomes a mal, muller. Si son cousas de negocios. Lo que sois, sois unos mierdas todos. Eu que non entendo é o do funcionario macho. Non hai nada que entender. Non lle gustou que cambiáramos o posto Benjamín <laughs> e agora estamos fodidos. Espera, espera, que chaman. Dime, que estamos en man libres. Hola, xefe. Que acaban de traer un paquete para vos. De quen é? Aquí pon non sei que do doutor Iglesias. Vale, dentro dun intre iremos por aí. Vale. Queda alguén máis? Non, eu xa marchaba. De acordo. Nos vemos mañán. Chao. Abur. Pois outra cinta. E o cutre do tío este, esta vez mandounos sin caixa. 20 pavos ao carallo. Gastounos. Vamos a poñela? Pon aí. Hola, amigos. Xa sei o que estaredes pensando. Que vos timei. Sí! Una cosa loca. Ala carallo, rumbambá. Non hai futuro para a vosa empresa. Síntoo. Pero era algo que eu xa sabía dende o principio. Pero non todo está perdido. Inda tedes unha oportunidade. Para ello, collede con cuidado a caixa pequena. Con moito cuidado. Pois sí que estamos pa outra leria, eh? Doutor, co que eu confiaba en vostede. A verdade é que non había que darlle moitas voltas ao voso asunto. Estaba moi claro dende o principio que é o que necesitábades. Outro virus. Hostia! Sí, outro virus, porque a vosa empresa non ten sentido se non estamos en outra pandemia. Pero que carallo dis? A decisión de usalo ou non usalo é vosa e das vosas conciencias. Pero si queredes volver a ter éxito empresarial, vas ter que provocar novos contaxios. E agora me marcho que vou de viaxe e lonxe. E non tedes que agradecerme por darvos a solución. É o meu traballo. Mozo que estudió en Vigo. Y mi hija en Lugo. Hubo un momento que estaban tres estudiando fuera. Sí. Voy, claro. ¡Ey, chavales! Se os olvida una caja. ¿Qué caja? Qué niños más raros. No, la verdad un pouco raros sí que son. ¿Qué habrá en la caja? Miramos. Claro. Traballo feito. Moi ben, moi ben. E o diñeiro? Como veñen as novas xeneracións de materialistas, eh? Aquí tedes. E nós para que queremos isto? Eu quero diñeiro. Facédenos caso, que isto vai a valer moitos cartos en pouco tempo. Hola. Que tal estás? Estás triste? Non estés triste.